Que tal? Benvidos unha vez máis ao Semanal Compostelán. Esta semana viña cargada de inauguracións e festexos. Por unha banda, o presidente da Xunta inauguraba o novo hospital de Galeras e por outro inaugurábanse as novas instalacións da cociña económica na praza do Irmán Gómez. Ademais, na cidade respirábase xa un gran ambiente festivo grazas ao Apóstolo, pois foron varios os concertos e actividades que precederon a noite dos fogos do 24. Imos ver estes e outros asuntos día por día. O luns, a conselleira de Infraestructuras, Etel Vázquez, reuníase co alcalde de Santiago para abordar o deseño da nova estación de autobuses, que formará parte da futura estación intermodal. Con esta reunión, dende a Xunta, expuñanlle o Concello as dúas propostas arquitectónicas para a estación. Tamén este día o presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, inauguraba o novo hospital de Galeras. Acompañábano o xerente do Chus, Luis Verde, e o alcalde de Santiago, Martiño Noriega. A principios de mes abría as súas portas tras un ano de obras o Centro de Saúde de Galeras. Trátase dun ambulatorio de 3.500 metros cadrados que conta con todos os servizos sanitarios como medicina de familia, enfermaría, matrona, pediatría, odontoloxía ou fisioterapia. Foi unha bella demanda veciñal que por fin veo a luz. No que ten que ver con infraestructuras sanitarias, non? E con demandas históricas, na medida en que podemos, comenzar a empregar e a utilizar un centro de saúde como este de Galeras, que ven a respostar a unha necesidade obxectiva, non? de presión asistencial na capital do país. Nese sentido, parabenizarnos porque creo que temos un centro de saúde que reúne con todos os requisitos asistenciais. Martiño Noriega e outros membros da corporación acompañaron o presidente a visita ao quinto ambulatorio co que conta a cidade. Alberto Núñez Feijóo salientou que o Centro de Saúde de Galeras poderá atender ata 15.000 persoas. Este centro de saúde é poñer un puntal na sanidade pública en Compostela. E este centro de saúde ven a conformar un proxecto de renovación, de ampliación e de centros novos no que levamos traballando os últimos 8 anos. É un centro de saúde que, como digo, que non substitúe a ningún dos 4 ambulatorios que están funcionando en Compostela, que son o de Conxo, o de Vite, o de Fontiñas e o de Concepción Arenal. Probablemente este o que veña a descargar a presión asistencial de Concepción Arenal. Moitos pacientes que estaban en Concepción Arenal sendo atendidos poderán vir para aquí voluntariamente, igual que o resto de pacientes que elixan que este centro de saúde sexa o seu centro de referencia. Este centro está dimensionado para atender ata 15.000 personas. Dende primeiros de mes, todo Compostelán que o desexe poderá pedir traslado a este novo centro de saúde no que tamén se vai tratar os nosos visitantes. Este centro, ademais de atender a cidade, probablemente con máis intensidade os que veñen de Concepción Arenal, terá outro obxectivo, que é atender os peregrinos que aquí, preto do Centro Internacional de Acollida, podan ter sustento atención sanitaria no caso de que o requiran. Por iso, hoxe vemos a completar un parque de centros de saúde e a incrementar o número de profesionais sanitarios. No novo centro de saúde poderán traballar ata 25 profesionais sanitarios que se irán incorporando conforme vai aumentando a demanda. Na primeira semana tiñanse solicitado preto de 200 traslados a este ambulatorio. Abordar o deseño da nova estación de autobuses. Ese foi o motivo da reunión que mantivo esta mañá a conselleira Etel Vázquez co alcalde de Santiago, Martiño Noriega. Antes do encontro, a titular de Infraestructuras explicaba aos medios que a Xunta ten enriba da mesa 2 anteproxectos que son os que lle foron expostos ao Concello. Etel Vázquez explicou que ambas propostas están baseadas no número de dársenas da anterior terminal. Temos os fondos e os cartos garantidos para a nova terminal de autobuses. Temos xa elaborado o ano pasado os estudios previos de necesidades para esta nova terminal de autobuses. Tamén temos contratamos no mes de abril deste ano o proxecto básico de execución das obras. Tamén promovemos, saben, o acordo entre as diferentes administracións que asinamos o pasado mes de xuño, que garante e blinda a construción desta futura estación intermodal. E nestes momentos temos o proxecto básico para a execución desta nova terminal de autobuses bastante avanzado.
Temos dúas alternativas de deseño, dúas propostas arquitectónicas que queremos trasladarlle ao Concello de Santiago, ao alcalde e aos seus representantes municipais para que nos fagan as súas achegas, as súas consideracións. O alcalde coincide ca conselleira na necesidade de que a nova estación ten que ser unha infraestructura de referencia na cidade que garanta as necesidades de mobilidade dos cidadáns. Por unha banda, coa necesidade de ter unha infraestructura que sexa quen de respostar aos retos da cidade, tanto na integración na intermodalidade como no que o propio servicio da propia estación de autobuses, no? E no segundo, que no que debe ser unha cuestión para que levamos apostando no Concello de Santiago, que é pola colaboración interinstitucional e polo traballo coa Consellería como institución fundamental no que a intermodalidade conxuntamente co Ministerio de Fomento. Eu creo que esos deben ser os dous eixos que xustifican a xuntanza, e nese sentido o Concello de Santiago ten unha posición que vai intentar ser facilitadora. O remate da reunión, o alcalde de Santiago admitía que xurdiron varias diferenzas entre Xunta e Concello no que respecta aos accesos. Non entanto, dixo Martiño Noriega, aínda haberá dúas novas reunións nas que se poderá chegar a un consenso. O martes, dende o Concello anunciaban que, segundo as previsións turísticas, é moi posible que este sexa o mellor verán dende o ano santo de 2010. A nova xerente de Turismo de Santiago facía a súa presentación oficial e daba conta dos datos do primeiro trimestre do ano. E xa deixando atrás o Concello, achegábamonos ata a Cidade da Cultura, onde a Comunidade Universitaria e Red Emprendia asinaban o convenio de colaboración para pôr en marcha o SPIN 2016. Trátase dunha iniciativa que se desenvolverá entre os días 29 de setembro e 1 de outubro e que porá en valor o emprendemento e o talento universitario. A estas alturas xa hai máis de 1000 persoas de 20 países distintos inscritas. A pasada semana tomaba posesión Flavia Ramil como nova xerente de Turismo de Santiago. Hoxe presentábase ante os medios para dar a coñecer as liñas estratégicas da empresa municipal nos vindeiros anos e para dar conta dos datos do turismo no primeiro semestre do ano. Ramil salientou os bons datos tanto do aeroporto como do Camiño, así como do número de pernoctacións. Con estas cifras, a nova xerente cree que o 2016 será un bo ano para o sector. E que o ano rematará con grandes datos para a cidade. As nosas previsións concretas para o conxunto do ano son superar o 1.300.000 pernoctacións na cidade, sería a primeira vez que superamos esta cifra nun ano non santo, superar as 600.000 pernoctacións internacionais continuando co crecemento que estamos a vivir nos últimos anos e que está tras o crecemento do sector na cidade, superar as 700.000 pernoctacións domésticas por primeira vez dende o 2011. No aeroporto estimamos un tráfico superior aos 2.450.000 pasaxeiros, mesmo superando o récord do 2011 que fora de 2.464.000. Nesta idea incidía tamén a concelleira de Turismo que asegurou que estamos ante o mellor verán dende o ano santo de 2010. Non entanto, a prioridade do Concello é mudar o modelo turístico facendo máis sostible e de calidade. Mudar, transformar o modelo turístico da cidade e camiñar e avanzar hacia un modelo de consolidación dun modelo turístico máis sostible, beneficioso tanto para o sector como para a veciñanza e o conxunto, digamos, das persoas que viven na cidade. Un novo modelo de xestión que prime a transparencia, que prime a eficacia e que prime, como decía antes, ese equilibrio sostible entre a grande afluencia de turistas e de visitantes ao longo do ano co desenvolvemento normal da cidade e dos barrios en Santiago. Entre as liñas mestras que se marcan dende Turismo de Santiago, cabe salientar a aposta polo turismo de congresos, o aumento da conectividade aérea con Europa e darlle un pulo á promoción internacional da cidade. Con máis de 2.000 asistentes previstos, SPIN 2016 fará de Galicia, da cidade e da cultura, o centro do emprendemento e o talento universitario. Trátase dunha iniciativa que quere apoiar o emprendemento de toda a rexión iberoamericana e que este ano elixiu Compostela como lugar para desenvolvela, dende o 29 de setembro ata o 1 de outubro. A Xunta, a Universidade de Santiago e Red Emprendia asinaban esta mañá o convenio de colaboración para organizar o SPIN 2016. A estas alturas xa hai máis de 1000 universitarios de 20 países distintos inscritos. Ademais, dicirlles que, aínda que o SPIN non empezou, o fará dentro de algo máis de 2 meses,
xa cumplimos algúns fitos significativos. Por exemplo, mobilizamos xa máis de 1 millar de emprendedores e emprendedoras de América Latina, de España e de Portugal. Máis de 1 millar que queren estar presentes en SPIN a través dos seus modelos de negocio, a través das súas empresas altamente innovadoras de menos de 3 anos de vida ou a través do seu compromiso innovador e emprendedor. O programa de SPIN 2016 consta de 3 apartados. O Model to Market, que ten como obxectivo axudar as persoas que están a piques de crear a súa empresa. O programa de aceleración e foro de inversión, Smart Money for Stars, é unha actividade novidosa, o Spinway. Esta última é unha aventura emprendedora que levará aos participantes a desenvolver unha idea de negocio mentres percorren o Camiño de Santiago. Que organizamos dentro de SPIN a actividade tamén xa mencionada de Spinway, unha aventura polo Camiño de Santiago, sin duda difícil, pero ilusionante, como é o propio emprendemento. Durante 4 días acompañaremos a 30 emprendedores a percorrer os últimos 100 kilómetros do camiño, mentre desenvolven un modelo de negocio e un plan de empresa. Dentro do programa Model to Market figuran como semifinalistas 7 proxectos emprendedores salidos das universidades galegas. O mércores coñecíamos que xa está en marcha a web dos primeiros orzamentos participativos, Compostela Decide. A plataforma recollerá tanto as propostas que se fagan e debatan nos encontros e asambleas das asociacións e locais socioculturais, como as que se rexistren no apartado de propostas. E seguindo con tecnoloxías, tamén a Catedral de Santiago puña en marcha un lampador online que permitirá a todos os que o desexen acender unha vela ou apóstolo a través dun ordenador ou smartphone. A vela permanecerá acesa 48 horas e logo poderase compartir a través das redes sociais para que outra persoa a manteña acesa. O proceso é totalmente gratuito, aínda que a través da propia páxina pode facerse unha doazón. O Concello de Santiago vén de perder unha subvención d'1,5 millón de euros para forro enerxético por enviar parte da documentación en galego. O órgano que ofrecía estas axudas, o Instituto para a Diversificación e o Aforro da Enerxía, vinculado ao Ministerio de Industria, denegou a subvención, pese que o Concello presentou unha alegación traducindo o único documento que por despiste foi enviado na nosa lingua. Que é insusto que se nos elimine do proceso, que é insusto que non teñamos oportunidade a que o noso proxecto se avalíe, sobre todo por un tema que debería de poder ser susanable e que, ademais, pois, na maioría deste tipo de procesos así o é, non? É habitual enviar documentación a Madrid, é habitual que vaya na lingua cooficial como recoñece a Constitución. E cando a excepción pide que se xa traducido, pois o habitual é que se poda susanar. E por iso que dende o Concello non descartan levar o caso aos tribunais. Na mesma situación atópase o municipio veciño de Teo, que vén de perder unha axuda de 3,2 millóns de euros polo mesmo motivo. O de Santa Comba está á espera dunha contestación do IDAE, o que lle pediu unha subvención de medio millón de euros. Mensaxes en galego, castelán, portugués ou alemán. Persoas de todas as partes do mundo poden agora acender unha vela ao Apóstolo Santiago grazas ao sistema de lampadoiro online que vén de por en marcha a Catedral Compostelá. A operación é gratuíta e pode facerse cómodamente a través dun ordenador ou smartphone. Hai que entrar en velas.catedraldesantiago.es y darle a encender una vela, escribir tus intenciones, que pueden ser, cada uno puede tener sus motivos de diverso tipo. Puedes poner tu nombre o tus iniciales y nada más. Después, con eso la vela quedaría encendida 48 horas y lo que invitamos es a que la compartas en redes sociales para que otras personas puedan mantenerla encendida más tiempo. Hay un botón que pone manténla encendida, que cada vez que le da un usuario se añade 6 horas extra de encendido. Entonces ahí se puede compartir en Facebook, Twitter, en Google+, e incluso por email y por WhatsApp también. Este novidoso sistema leva apenas 2 días funcionando, pero o éxito que está a ter demostra que a iniciativa foi todo un acerto. Ahora mismo, si querías poner una vela, tienes que estar físicamente en la catedral y de esta forma, pues cualquier persona desde cualquier parte del mundo podría encender una vela al Apóstol Santiago, ¿no?
Yo creo que se trata de llegar a cualquier persona. De hecho, en el poco tiempo que llevamos, ni siquiera llevamos 2 días, llevamos día y medio, pues ya se han encendido más de 600 velas desde más de 35 países diferentes. Todo aquel que o desexe poderá tamén deixar unha doazón a través da páxina web. Os fogos do Apóstolo terán unha duración de 28 minutos e os 10 últimos serán exclusivamente pirotécnicos. Así o facía saber o xoves a empresa Europlá, a encargada dos fogos deste ano. Ademais, quíxose facer unha maior incidencia na parte pirotécnica, pois, segundo dixo o rexedor compostelán, trátase dunha bella demanda da cidadanía. A parte audiovisual estará unha vez máis condicionada polas estadas da catedral e dividirase en 4 bloques. Un repaso polas orixes da catedral e de Compostela, un paseo astral por Santiago, unha alegoría ao Apóstolo e un repaso polos persoeiros ilustres de Compostela. Ademais, este día anunciábamos que a Cociña Económica ven de inaugurar as novas instalacións na Praza do Irmán Gómez, tras un ano en obras de rehabilitación. A celebración comezaba ca música da banda municipal e continuaba ca bendición do inmoble por parte do arcebispo de Santiago, Julián Barrio. A Praza do Obradoiro xa comeza a prepararse para vivir a noite máis especial do ano en Santiago. Os responsables da empresa Europlá, encargada dos fogos deste ano, xa están traballando para que o espectáculo estea á altura das expectativas. Serán 28 minutos nos que, ao contrario que anos anteriores, terá máis peso a pólvora que as proxeccións. Así lanzaránse ata 4.000 unidades pirotécnicas cun espectáculo que, dende a firma valenciana, aseguran non se vira en Compostela ata agora. Estamos hablando que vamos a proyectar con una cantidad superior a 360.000 lumens en los edificios más emblemáticos de la catedral. Llevamos 38 cabezas móviles de iluminación, sonido cuadrofónico envolvente en toda la plaza y referente a pirotecnia, pues bueno, es decir, durante lo que son las proyecciones van a haber momentos concretos de fuegos artificiales de duración aproximada de minuto, minuto y medio. Y los últimos 10 minutos del espectáculo van a ser íntegramente fuegos artificiales con una intensidad, bueno, que yo considero que no se ha visto hasta la fecha. Un ano máis, as estadas da catedral condicionan o espectáculo, polo que as proxeccións faránse nos outros edificios da praza, sendo o punto principal o Pazo de Raxoi. O espectáculo audiovisual estará centrado na historia da cidade, no Apóstolo e noutros persoeiros ilustres. Un primer bloque va a ser pues sobre la fundación de la ciudad de Compostela, que está basada sobre todo pues en la piedra y en el océano, en esos 2 elementos básicos, y cómo la ciudad de Compostela ha ido evolucionando y ha pasado a ser referente a nivel mundial. Luego se hará una alegoría sobre el apóstol, también como referente del Camino de Santiago y figura más emblemática de la ciudad de Santiago de Compostela. Un tercer bloque hará referencia ya a personajes ilustres a lo largo de los siglos de la ciudad de Compostela, y tampoco queremos olvidarnos del resto de edificios y de monumentos que tiene la ciudad. Entonces va a ser pues una proyección muy genérica. Haberá tamén actores ata 25 para unha proxección en 360 graus. O espectáculo audiovisual repetirase os días 25, 26 e 27. En canto aos fogos do día 31 serán 22 minutos dun espectáculo piromusical pensado para todos os públicos. Conmemorar os 125 anos de historia da Cociña Económica e inaugurar as novas instalacións da Praza do Irmán Gómez tras un ano de obras de rehabilitación. Ese foi o obxectivo do acto que tivo lugar onte e que reuniu a gran cantidade de cidadáns e autoridades. A celebración comezou ca música da banda municipal e continuou coa bendición do inmoble, que correu a cargo do arcebispo de Santiago, Julián Barrio. O presidente da Cociña Económica fixo un repaso á historia da entidade, na que mudaron moitas cousas, menos o seu obxectivo principal. Aínda que non son as 10:30 da mañán, nin hoxe é o día 24 de xullo, e sen prexuicio da inhabilitable aplicación eiquí do mutatis mutandis, coido que a estampa e o cadro do acto que nesta tarde estamos a vivir presentan non poucas semellanzas coas do escenario de fai 125 anos. Cumpriu e sigue cumprindo sen solución de continuidade o fin que motivou a súa creación, o de proporcionar alimentación nutritiva, san e barata ás persoas indixentes ou con estreituras en recursos económicos.
No acto participou o conselleiro de Política Social José Manuel Rei Varela, que salientou que a cociña económica é a mellor mostra da solidariedade dos galegos. De verdade que estamos hoxe nunha gran obra, pero non nunha gran obra física. Estamos ante unha gran obra de solidaridade dos galegos, que demostra que Galicia é sobre todo un pobo solidario, un pobo que sabe estar con aquelas persoas que máis nos precisan. Fai 125 anos, ese espírito estaba presente en Compostela, ese espírito estaba presente en Galicia. E o máis importante é que 125 anos despois, ese espírito permanece. Tamén o alcalde de Santiago, Martiño Noriega, amosaba o seu agradecemento polo gran investimento que fixo a cociña económica para dignificar unhas instalacións que dixo o galla algún día non sexan necesarias. Porque estamos a falar de 105.000 servicios no ano 2014, en pleno século XXI, na crise económica que se prestaron nesta cociña económica. Polo tanto, hoxe en representación do Concello de Santiago, intentando ser breve, toca agradecer 125 anos de servicio, toca agradecer a implicación de moitos homes e mulleres da cidade que forman parte da xunta directiva, dos patronos, toca agradecer, evidentemente, a colaboración das institucións, pero iso non é suficiente, toca agradecer a implicación da Igrexa, a labor social da Igrexa, e toca agradecer que se investira casi 1 millón de euros que exclusivamente son da cociña económica en dignificar estas instalacións e acondicionalas á demanda actual. A cociña económica prestou o ano pasado un total de 95.000 servizos entre almorzos, comidas e ceas, que as novas instalacións poderán ofertarse ata 56 novas prazas. Ademais, as obras permitiron crear unha varanda para o acceso das persoas con mobilidade reducida e creouse unha entrada cuberta para que os usuarios non teñan que agardar na rúa. As instalacións volverán funcionar con normalidade o vindeiro 1 de setembro. O mes de agosto servirá para poñelo todo a punto e, como é habitual, Cáritas ocuparase este mes das comidas e as ceas no Colexio La Salle. O derradeiro día da semana por fin quedaban rematadas oficialmente as obras do túnel de Conxo. Así o facía saber o Ministerio de Fomento, cumprindo cas previsións da ministra Ana Pastor, de que ían quedar rematadas antes do Día do Apóstolo. Tamén este día coñecíamos que xa está resolto o concurso de ideas para darlle solución á estación de autobuses, que pasará a formar parte dos edificios administrativos de San Caetano unha vez estea lista a nova estación de autobuses no Hórreo. Ano e medio despois de que comezaran os traballos de excavación en Conxo, as obras danse por rematadas. Fomento vende informar da posta en servizo da actuación, cumprindo así co compromiso de Ana Pastor de ter os traballos finalizados para o Día do Apóstolo. Das obras de humanización da zona en superficie de momento non hai novidades. Non entanto, no Concello agardan que ca marcha da ministra a presidencia do Congreso os compromisos pendentes ca cidade sigan intactos. Agora o que queremos pensar é que máis alá da persoa, na medida en que os compromisos están lanzados, están explicitados e o equipo da ministra siga ao fronte do Ministerio en todos os seus postos, pois non haxa ningún tipo de distorsión, porque a interlocución non só se facía ca ministra, sino pois co que sería pois o corpo principal do Ministerio, non? Nas súas diferentes responsabilidades. Entón, pois, imos indo, imos vendo, imos observando, pero non temos motivos de momento para alarmarnos de que os cumprimentos nos prazos e nos compromisos non vayan a seguir executándose polo menos estes meses. Palabras do alcalde tras anunciar que o Instituto para a Diversificación e o Aforro da Enerxía vende porse en contacto co Concello instando a presentar unha nova reclamación. Como lles contamos, o IDAE denegoulle unha axuda de 1,5 millón de euros ao Concello por presentar parte da documentación en galego. Martiño Noriega cree que este movimento servirá para arranxar o que o rexedor considera un sensentido. Hoxe recibimos unha chamada de altos cargos do IDAE no Concello, invitando o Concello a presentar unha reclamación previa. Entendemos que dentro do procedimento administrativo convite a presentar unha reclamación previa porque hai vontade, polo menos, de intentar estudiala e intentar atendela, non? É lamentable que se teña que chegar a esta situación pola denuncia política de diferentes colectivos respecto a unha cuestión que semellaba un sinsentido.
O proxecto Mineral Vegetal do arquitecto Celso López foi galardoado co primeiro premio do concurso de ideas convocado pola Xunta pro deseño da chamada cidade de San Caetano. Como saben, o Goberno galego quere darlle un uso administrativo á estación de autobuses, unha vez empece a funcionar a nova, que se ubicará na estación intermodal do Hórreo. O obxectivo é que o inmoble acolla a preto de 1.300 traballadores. O mellor deseño para a cidade de San Caetano. Aquel deseño que redunde en máis servicios, tamén en mellor prestación aos cidadáns, que prevé espacios de traballo eficientes para 1.300 empregados públicos, tamén máis capacidade de aparcamento e tamén fomentar a conciliación, porque prevé unha nova escola infantil con 75 prazas, e tamén aquel deseño que axude a construir cidade que sea singular. O vicepresidente da Xunta explicou que este proxecto enmárcase nunha aposta decidida do Goberno galego por reducir o gasto de alugueres na administración. Os edificios que quedan en desuso, ou polo menos en desuso respecto ao uso que se viñan adicando, como é o caso da estación de autobuses, coa mellora que vai supoñer a estación intermodal, tanto ese edificio non podía quedar baleiro como pasaba en épocas pasadas, edificios que deixaban de cumplir a súa función e quedaban baleiros durante moitos anos. Son edificios públicos, pagados con cartos públicos e, por lo tanto, poden ser perfectamente aproveitados. Isto que se está facendo con este edificio, isto que se ten feito con moitos edificios da Xunta de Galicia, o plan de alugueiros, o que está buscando de alugueiros cero, perdón, é reducir os moitos millóns de euros que viña pagando a Administración Autonómica en edificios cando tiña espacios que ou ben directamente ou ben facendo unha remodelación, espacios propios se podían adicar para a Administración. Por certo que a conselleira volveu instar o Concello a que faga os deberes e realice as modificacións no planeamento necesarias para a construción da nova estación de autobuses. Etel Vázquez confirmou que a intención é licitar as obras antes de fin de ano para comezar en 2017. E con isto damos por rematado o programa esta semana. Vémonos a seguinte con máis actualidade. Disfruten das festas.